Xavier, continuando, colaboraches con Quico Cadaval nun proxecto chamado Memoria de Antígona. Quico Cadaval, un dos dramaturgos máis prestixiosos de Galicia. Conta como foi esta experiencia? Pois foi unha experiencia descrita a dúas mans baixo a tutela dun director bastante coñecido en España, que tivo máis moitas experiencias no teatro latinoamericano, teatro quizáis latinoamericano un pouco alternativo, que é Guillermo Heras, tivo máis algúns cargos institucionais importantes relacionados coa nova dramaturxia, foi director do Centro de Novas Tendencias Teatrais en Madrid. E foi unha experiencia moi interesante porque partíamos de perspectivas moi diferentes relacionadas co personaxe de Antígona, ese personaxe que representa quizáis de alguna maneira simplificadora unha rebeldía con respecto ao poder que ten que ver un pouco coa situación na que vivimos actualmente. Bueno, trascende todo iso, pero iso sería unha dimensión de Antígona. Pois foi a partir de perspectivas diferentes sobre o personaxe, unha escritura a dúas mans que pasou sobre todo por moitas fases tabernarias, sobre todo, desde moitas charlas, moitas cervexas, etc. E desde ese punto de vista, con un gran fabulador, un gran conversador como Quico Cadaval, pasábamos moito tempo falando de prácticamente todo menos Antígona, pero quizáis Antígona forneceuse desa experiencia de bar ou tabernaria, como digo. Foi unha experiencia sobre todo moi interesante por compartir un proceso creativo cun fabulador tan peculiar e sobre todo cun home que ten unha conexión co mundo do oral tan fantástica como é o caso de Quico Cadaval, un home que está moi relacionado coa tradición oral e que ele é unha especie de exemplo vivinte de tradición oral actualizada. É o que podo contar da experiencia personal relacionada con Antígona, porque non imos falar do personaxe de Antígona, das distintas visións históricas de Antígona, da teorización sobre o mito feita por George Steiner, que eu creo que nos influiu un pouco os dous a hora de tratalo o personaxe. E como chegas a entrar en contacto con Quico? Como xorde esta proposta de Antígona? Pois esta proposta xordiu do Centro Dramático Galego. Guillermo Heras viña a dar un curso sobre novas dramaturxias a Santiago de Compostela, no que participei eu, e a partir de aí el tiña un encargo de facer unha Antígona no Centro Dramático Galego, e a partir de aí, dese contacto con Guillermo Heras, eu coñecía el tamén a Quico Cadaval, propuxéronos iso que parecía quizáis un disparate, facer unha Antígona a dúas mans, porque é difícil casar as sensibilidades, o ritmo das escritas e, sobre todo, desde o punto de vista estilístico, quizáis o máis complexo. Ou seja, que esa Antígona foi así como unha especie de relación de vasos comunicantes no que, cada un respetámonos bastante o estilo, cada un escribiu distintas partes da Antígona, despois, fixamos unha revisión, digamos, a dúas mans e a catro ollos, pero, sobre todo, o proceso foi fundamentalmente divertido polas características de Quico Cadaval como, xa digo, como ser humano tan vencellado coa tradición oral, que ten unha serie de recursos, un arsenal de anécdotas realmente único e que enriquece a perspectiva supostamente vital de calquera personaxe ficcional. En 2011, unha das súas últimas obras publicadas foi Os reloxos feliceiros da Negua, que é un conto, unha fábula infantil. Como chegas a entrar agora a facer literatura infantil e juvenil que nunca fixeras? Pois eu creo que por unha cuestión esencial, porque a literatura infantil permite unha fabulación máis libre. É dicir, que os nenos, de alguma maneira, son receptores fantásticos nese sentido, dispostos a creerse os máis libérrimos e fantásticos disparates, por así dicir, partindo fundamentalmente diso. E logo teño unha experiencia moi interesante cos nenos nalgúns colexios, polo que lles gustou a obra, etc. E, sobre todo, con ese primeiro lector que asiste ao feito da lectura desde unha perspectiva virxinal, sen demasiados prexuizos, etc. Que esa experiencia despois cos lectores, porque sabedes que os autores van aos colexios nos que coñen este tipo de lecturas como
como obrigadas, quer dizer que de alguma maneira habría que falar un pouco dun lector refén, pero que neste caso, pois, bueno, foi unha experiencia, sobre todo, a máis interesante, máis que a da escrita, xa digo que permite unha escrita desde unha liberdade fantástica, foi esa relación cos alumnos, esa relación cos pequenos lectores, e sobre todo, pois, bueno, polo que me deu a min, chegou a min de sustancia nova con respecto ao feito literario. Ás veces ti mencionas que tanto a lectura como o feito de escribir que para ti faz a metáfora de que é como unha experiencia narcótica, ás veces que é como unha droga. Podes explicar que queres dicir con isto? Pois non sei cando fixen eso, porque eu creo que as drogas causan outro tipo de efectos, pero, bueno, a miña experiencia coa narrativa ten que ver co gusto pola fabulación e con determinados autores que a mí me gustan particularmente, desde Cunqueiro ata Augusto Monterroso, pasando por Arreola, pasando por Kafka, que eu creo que é un escritor fantástico, é dicir, tamén de literatura fantástica, por así decir, Dino Buzzati, etc. No eido da poesía, eu creo que está marcada, sobre todo, por unha indagación no feito do tempo, ou quero dicir, no tempo, no concepto tempo como cauce polo que transcorren as nosas vidas, pero tamén como ameaza permanente, como tempo, como gran traidor que está permanentemente aí pautando a nosa existencia. E logo no teatro, pois, interésame sobre todo a vertente dialéctica que se establece no teatro entre os personaxes. Agora, como narcótico, bueno, a veces a literatura é todo o contrario, a veces a literatura custa, a veces a literatura pode resultar dura, a veces a literatura pode resultar disuasoria, e volvemos falar dese efecto do folio en branco. Ou seja, que non exactamente como narcótico, ainda que si, pois, bueno, a literatura é un cauce expresivo máis, a través do que, pois, bueno, de algún xeito se manifestan arelas, inquedanzas, etc., e pode ter un efecto parecido ao que ti dis, pero só tan esencialmente, en última instancia. Ti eres prolífico no sentido de que nun tempo escribiches dúas obras de teatro, nun outro tempo escribes poesía, tamén ensaio. Isto ben determinado polos gustos persoais do momento, esta alternancia? Sí, eu creo que xa o explicaba ao principio, que ten que ver con determinados momentos vitais e con intereses particulares que se van configurando nos camiños da vida. E, sobre todo, pois, bueno, que ten que ver con fascinacións por determinados autores, determinadas lecturas que te van levando por uns camiños, por uns territorios, de súpeto retornas á poesía porque estás lendo moita poesía, por exemplo. Para min a poesía é un elemento fornecedor desde o punto de vista espiritual, se ti queres, ainda que resulte a expresión un pouco pedante, por non decir terriblemente pedante, pero sí, un alimento espiritual imprescindible. Estou retornando permanentemente á poesía, son un gran lector de poesía. De poesía tamén, pois, bueno, teño que confesalo, dun xeito un pouco fragmentario, é dicir, que a veces leo só parte de libros, pero volvo a autores moi queridos para mí permanentemente, e segue sendo un territorio recorrente de revisitación de autores que realmente me gustan, que me din cousas, que me alimentan desde a perspectiva da que falábamos antes. Eu creo que as obras teñen que ver con momentos vitais que están determinados precisamente tamén por eso, por intereses relacionados coa lectura, por as experiencias vitais, etcétera. A narrativa creo que é o xénero que menos tocaches. Isto é por algún motivo? A narrativa de ficción, a novela? Sí, bueno, pois foi quizáis o territorio máis exitoso, porque publiquei un libro, Os Moradores da Nada, de relatos, que recibira un premio que non estaba mal dotado económicamente, por certo, pero xa hai moitos anos, e ademais estivo, eu creo que produto dun tremendo, terrible malentendido, polo que fora, durante varios meses, 3, 4, quizáis máis, 5 meses, probablemente entre os máis vendidos no seu momento, no ranking dos máis vendidos, pero, bueno, teño cousas por aí publicadas, por aí almacenadas, en caixóns relacionados coa narrativa, que están esperando un momento oportuno, sobre todo, pois, bueno, un momento diferente desta tremenda crise económica que afecta tamén o mundo editorial.
Non é que fora menos prolífico nese sentido, senón que hai cousas que teño por aí aparcadas, por así decir, pero bueno, a narrativa para min é fundamental na escrita. Estou retornando cada pouco, sobre todo ao relato breve, microrelato, etc. Sigo escribindo bastantes cousas. Dicía, porque mirando a tua bibliografía, publicaches tamén narrativa, pero publicaches menos narrativa teatro que poesía. Poesía é do que máis publicaches. Sí, bueno, obras de teatro e de poesía creo que máis ou menos son equiparables. Narrativa, efectivamente, sí, publiquei menos. Publiquei este libro e logo publiquei, sí, en libros colectivos, varios relatos, etc. Como tamén publiquei obras de teatro breve en revistas ou poesías en moitos libros colectivos ou por menos nuns cantos que quizáis dilúense por aí no tempo, no mare magnum dunha oferta editorial quizáis a veces desmedida, etc. Pero sí, publicado teño menos narrativa, efectivamente. Sei que poderías citar como cinéfilo miles de nomes, pero cales serían os principais nomes tanto de películas como de directores, de cineastas, que sean os teus referentes principais, os nomes aos que sempre volves, os que te gustan? Vamos a ver, casi imos deixar as películas porque senón sería casi unha lista interminable. Falando de directores, a que nomes volvo? Pois, por exemplo, Francis Ford Coppola por o seu vigor narrativo, por a súa tremenda forza narrativa. Luis Buñuel, por a súa indagación nos territorios do subconsciente, por facer asimilables como espectador historias aparentemente inasimilables, radicalmente inverosímiles. Volvería a varios directores italianos como Pasolini, Visconti, Fellini, por exemplo. Fellini, sobre todo, por esa vertente barroca que ten que ver con meridional europeo, co sur europeo, por esa grandilocuencia, se queres, un pouco fogueteira, pero que fai unha especie de rara avis, de director único, de gran xenio. Volvería ao humor inteligente de Billy Wilder e de Woody Allen, por exemplo, sobre todo de algunhas películas de Woody Allen, non de toda a súa cinematografía, pero algunhas que me parecen fundamentais. Volvería a algúns directores franceses, quizáis sobre todo a Truffaut e Bresson, non tanto Godard, que me parece que lle afectaron algunhas circunstancias temporais as súas películas que están avellentadas, sobre todo as máis experimentais, non a Bout de Souffle ao final da escapada, que me parece que segue sendo a súa gran película, unha película cunha frescura, que mantén unha frescura excepcional co paso do tempo, pero que contrasta precisamente con esas outras películas máis experimentais que están quizáis demasiado marcadas por eso, porque é un experimentalismo que hoxe se percibe como vello, como de modé, como pasado. Volvería a Tarkovsky, por exemplo, falando das cinematografías europeas. Volvería, eso entre moitos directores posibles. Falamos antes de Bergman fundamental para min por esa indagación no ámbito do metafísico, ontolóxico, do emocional máis íntimo, etc. Pero tamén me interesan moitos directores actuais, por exemplo. Por certo, tamén teño que dicir unha cousa, hai grandes películas que non pertencen a grandísimos directores para mí. Ridley Scott, que me parece un director moi eficaz, moi comercial en moitas das súas producións. Por exemplo, Blade Runner pareceme unha grandísima película que forma parte das miñas preferidas. Non falei antes de Orson Welles, xenio por excelencia do cine, xenio capaz de escalar o Himalaya Everest, capaz de descender aos infernos máis abisais, por así decir, e de moitos outros directores que quedan por aí, que agora a memoria non fai ou impide que agromen, que afloren, pero moitos directores, porque a cinematografía, o territorio cinematográfico, por sorte ten grandísimos exponentes que un leva na memoria e tamén, por suposto, na mente e no corazón, de algún xeito, que forman parte sustancial da miña educación sentimental e da educación, supoño que vosa tamén. E dicir, comentabas antes tamén cineastas actuais, algún nome máis actual que te veña a mente?
moitísimos directores tamén actuais. Por exemplo, pois mira, últimamente estou visionando bastantes directores relacionados coa cinematografía francesa, non exclusivamente francesa, senón tamén belga, como os irmáns Dardenne, desde Jacques Audiard ata Kechiche, por exemplo, o director de La vida d'Adèle, que me parece unha obra fantástica, unha obra conmocionante. A min interesou moitísimo ese descubrimento do amor dunha adolescente contado con unha sensibilidade tan especial, tan particular, ou directores que traballan en Francia como un iraní chamado Fargadio, que acaba de ver unha película extraordinaria, ou falamos moitas veces na facultade destes indagadores, de alguma maneira de constructores do discurso narrativo, desde Tarantino ata González Iñárritu, é dicir, estes directores que ofrecen novas perspectivas sobre o tempo no discurso fílmico, por exemplo. Moitos Os Coen tamén te... Os Coen interesan algunhas películas moitísimo, desde Sangre Fácil, que quedei fascinado pola súa primeira película que parecía prodixiosa, Sangue Doado ou Sangre Fácil en castelán, e despois teñen grandes achádegos e outras películas quizás un pouco menores, como todo director que na súa trayectoria ten obras un pouco menores ou un pouco máis desafortunadas e grandísimas obras, por suposto, pero son para min dos grandes exponentes da renovación do cine estadounidense nos anos 90, con Tarantino, por exemplo. A altura de Tarantino, quizáis eles cunha impronta máis de precursores que a Tarantino, por así decir.